Ranger 2. Desacoplamento. O que? Non, non. Cooper. 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Non. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. E benvidos a este novo Baleiro Perfecto. Entramos de novo nesta dimensión que non estamos aínda non temos moi claro onde situala no espazo no tempo, sobre todo no tempo. Se os nosos ouvintes entenderan que este programa, como podcast que pode ser escoitado 3 días despois de ser grabado, un día antes incluso de ser grabado, está nunha liña temporal alterna. Así como máis sempre, ollo con iso, non nos despistemos, e non, sobre todo non despistemos os ouvintes, que un día van pensar que estamos grabando, non sei canto, non estamos fora da liña habitual. Se xa como for, estamos de volta. Cando digo estamos os de sempre. Iso inclúe a nosa querida a Alba Rozas, compañeira. Boa tarde, unha hora antes. Unha hora antes de... É verdade que estás aí... Está vendo que desde Salamanca. O doble loop temporal. O doble loop temporal. Estamos facendo unha pirueta, que se di por aí. Ese que falaba era, como non, o mestre de cerimonias, Guillerme Rodicio, compañeiro. Que tal, Carlos, que tal? Piesme aquí repasando o latín. Que clase de latín? Bueno, pues o latín... ¿Vulgar o latín? Claro, non, a ver... No, latín clásico, latín con poderes é o clásico, joder. Está ben. Temos tamén, por suposto, o noso querido Pablo Pesado, por aí. Hola, boa tarde. Eu estou na hora correcta. Estou exactamente no presente hoxe. Segundo Jorge Mira, sí. Segundo outra... Prometo que estaba pensando no Jorge Mira tamén. Claro. E logo temos... Hora correcta, tío. Sí, tío, me encanta. E logo temos, por suposto, o gran Darío NJ. O gran Darío MJ. Que tal, compañero? Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, hoxe fun á biblioteca... Bueno, hoxe non, pero esta semana fun á biblioteca a preguntar por libros de maxia e o bibliotecario mirome cunha cara moi rara, Sí? Sí, pero... Bueno, non sei se... E a máis preguntoume se é maxia branca ou negra... Sospitando. Claro, entón, pois, había aí que concretar. Pois é verdade. Porque disto imos falar, pero antes, como sempre... Imos escoitar unha escena, unha cita, unha historia e logo xa falamos do tema en cuestión. Desculpa, pero ti quen és? Rubius Hagrid, o guardián das chaves e terreos de Hogwarts. Certamente saberás o que é Hogwarts. Perdoa, pero non... Non, e nunca te preguntaches onde aprenderon todos os teus pais. Todo de que? Ti és mago, Harry. Que son o quê? És mago. É moi boa, bofé. En canto practiques un pouco. Non, ten que estar confundido. Como vou ser un mago? Se eu son... Harry. Xa o Harry. Porque o tema cuestión hoxe non é exactamente a maxia, que algún estará sospeitando. Máis ben, é un tema de bruxos e magas. Non é tanto o que... senón o quen. Isto vai ser unha teima, eu creo que imos repetir ao longo do programa, non, para mesmo guiarnos a nos mesmos para non nos perder por certos derroteiros. E imos falar de quen fai a maxia, non? Quen a executa, non? Eses catalizadores convertidos en persoas ou, bueno, algún mago é verdade que persoa non é, non? O ser humano non sería dende logo un homo sapiens, non? Entendido? Se ten maxia é que ten poderes, non? Está por enriba, non? Desa raza humana. Pero podemos discutilo isto novo a nivel biolóxico. Non importa, bruxos e magas, magos e bruxas, meigas, mil sinónimos aquí que imos ter que... Bueno, dos que imos ter que explicar, creo, bastante cousiña. Antes, como sempre,
porque creo que todo o mundo que está a escoitar isto sabe un pouco por onde van os tiros do que é un bruxo ou do que é unha maga. Evidentemente, todos sabemos que aquel que practica ou ten poderes de alguna clase que practica a maxia, a bruxería, etc. Mas antes de empezar con iso, sempre nos gusta, ou sempre nos presta afondar nalgúnha historia persoal, non, que temos coa maxia. Así que, como a sempre, por non romper a tradición que se está convertendo xa en ritual, que fale Alba... Bueno, que nos conte Alba algunha historia sobre a maxia na súa vida. Das miñas primeiras experiencias. Pois eu o que vos podo contar é que eu tiña unha veciña que exerceu durante un tempo, a veciña non morreu, sigue sendo veciña, pero exerceu durante un tempo como menciñeira e tiña clientela fixa. Que facía exactamente? Parece ser que adiviñaba o futuro ou tiña algún tipo de relación, facía rituais etc. relacionados con adiviñar o futuro, orientar a xente, e durante unha época, pois, o resto dos veciños dabámonos conta de que tiña moita clientela e que se gañaba moitos cartos, non? Que de aí saíron, bueno, de aí saíron coches, etc, etc. Non vou dicir nada máis, que non quero ter problemas cos veciños. Había negocio, pero... queres dicir na maxia. A maxia, sí, era un negocio. Había negocio, e a ver, parece ser que era negocio frutuoso, porque era xente que lle viña dar regalos, que timbraba onde non era, entón acababas te enterando, e que viña a falar con ela para ter algún tipo de orientación. Eu era amiga do fillo, porque éramos todos pequerrechos, e xogábamos todos xuntos. Entón recordo iso, e despois tamén recordo unha curandeira que era amiga da familia, esta señora sí que xa hai anos que morreu, era unha señora maior, pero bueno, aquí iba todo o mundo, aquí iba todo o mundo, sobre todo se tiña algún problema relacionado coa pele. Entón, bueno, tiña eso, a fama de curandeira, tamén fixo moitos cartos, porque todos estes negocios en negro, non? E recordo que a min que me contaba a miña nai que esta muller o que lle pasaba era que traballara moitos anos cun dermatólogo. Entón, moitos problemas de pel, pois, bueno, evidentemente sempre entraban en xogo cuestións como botarche a bendición, que rezases varios Padre Nuestros, este tipo de cousas, non? Pero sí que creo que son dos primeiros contactos máis próximos co tema que imos tratar hoxe. Joder, que conste que a dermatoloxía, en realidad, ese vaso dermatólogo te esa sensación tamén de visitar o curandeiro, porque nin te mira nin nada, simplemente como que te mira para a cara e te recomenda cremas, sabes? Pero que non fai nada máis. Pois pues neste caso, sí, sí. Ademais de iso, entraban en xogo bendicións. Eu recordo iso, e recordo que realmente había, eran como pequenos centros de peregrinación, eh? Recordo xente eso que che timbraba preguntándoche pola persoa. É que hai unha señora que tampouco che decían a palabra, non? Claro, despois, dependendo de se a xente falara ben ou falara mal, así entre os veciños, eran as bruxas, as menciñeiras, as curandeiras, pero a xente que iba onda eles nunca usaba esa palabra, sempre era, ai, é que hai unha señora que sabe, non sei, cale o piso, onde vive. Mítica señora como sinónimo, non? Es aí la señora esa, es lo de la señora, non? Sí, pero nunca se decía, era unha palabra prohibida. Eu teño ese recordo de nena, de nena. Agora xa non, unha xa morreu e outra considero que non é tan activo porque a peregrinación de xente desapareceu. Pablo, que dicías ti que estabas aí coa palabra? Non, sen máis, era unha broma, pero eu hoxe vou contar unha historia moi parecida de Alba, pero con agravante familiar, porque eu a feiticeira tiña na familia, era a miña avoa, que ao parecer, eu xa case non a coñecín, pero a miña nai desde pequeno contaba moitas historias dela, non? Pois facía vudú. É unha cousa curiosa, non? Porque facía vudú xa nos anos 60, e digo eu, de onde podía ter tirado esta práctica, non? Porque antecedentes yoruba non temos na familia. que saibas, non? Pode ser. A cousa é que tiñen un caixón guardados, bonecos de, non sei de que material, cheos de alfileres, pero era como un vudú moi selectivo, non? Porque só facía coa súa sogra. Entón era como a unidade mínima de meiga, non? Que maravilla, non? Sí, bueno, era unha persoa que empregaba todo tipo de artes máxicas na vida cotiá, pois o prato de sal debaixo da cama, por se acaso, calquera obxecto que puidese estar maldito metío nunha bolsa e pendurábao fora da casa, en fin, pero o vudú, ao parecer, era a súa especialidade.
Interesante. Pero de onde quitaría o vudú, tío? Porque nos 60 como que non era tan famoso o asunto. Habería que restringir aí cando se fixo cultura pop o vudú, non? Porque claro, eu penso que o primeiro referente que tive en ese respecto foi o Monkey Island. Gran Shogu. Sí, sí, sí. No, pero, esa, non, se incluído además entrarían en produtos audiovisuais tratando o tema do vudú. Parece raro, non? Imos pensar que literatura sí, non? Porque o boom, no boom latinoamericano, moitos autores tamén está o tema este de novelas da terra. Sabes, o mellor por aí. Alejo Carpentier ten novelas sobre Santería. Claro, por iso, por aí. Estaba pensando. Hai que ter en conta que o vudú é africano, eh? Non, o sea, logo se transmitiu un pouco co Caribe, sí, pola inmigración africana e tal, pero sí que de orixe é unha religión, pois pues, o que é africana, non? Pero é moi interesante, sería, bueno, a mí parecería super interesante rastrexar, ¿no? Aí ata onde, ¿no? Donde sacar a abuela o tema, ¿verdad? Donde sacou a miña avoa o vudú. O vudú, tío. Que darei, traerei novas noticias cando poide. Abuela, lo del vudú, ¿no? Tamén. Bueno, xa tamén, bueno, está por aquí Darío, pois que proceda, ¿no? Coa súa movida. Pois o meu primeiro contacto, eu creo que de moita xente foi a película de Disney de Merlín, ¿no? Merlín el mago, como ese concepto así máis tradicional, eu creo, da maxia do mago con barba longa, con así, que pode facer trucos de maxia cabarita, e cousas así. E logo que as películas de Disney onde obviamente as bruxas tamén tiñan unha importancia pois fundamental no que son as historias, non? Como por exemplo Úrsula da Sirenita, mesmo a bruxa do que da Blancanieves, non? E todo ese rollo. Logo despois máis adiante pois xoguei a videoxogos, non? Como pode ser o Monkey Island, como comentaba Pablo, xa de pequeno, ou Simon the Sorcerer, que tamén é un xogo así eminentemente centrado no que é na maxia, e logo o xogo de Mundo Disco, que daquelas tamén un xogo de aventura dos anos 90, que daquelas non coñecías novelas, isto foi máis posterior, pero sí que foi un pouco pois as miñas introduccións ao que o mundo así da maxia, e o Señor dos Anéis, por suposto, tamén. Señor Guillermo. Pues a ver, a miña historia é un pouco parecida a de Alba e a de Pablo, pero un pouco distinta tamén, porque a ver, a cousa era que tiñamos na aldea, herdáramos por vía dunha tía uns lameiros, unhas fincas. E en unha delas, bueno, estaba ben situada e tal, e tiñamos interese pues, en plantar uns castiñeiros ou o que fose para, bueno, para buscar algo de rendemento, non? O problema era que non tiñamos saída de auga, e a idea que tiñamos era plantar pois frutais ou castiñeiros, vai, árbores que requiren un pouco de regadío. Entón tiñamos o problema de atoparlle a saída de auga e se nesa finca podía haber saída de auga. E eu recordo que meu pai dixo nada, pois co José Manuel. E o José Manuel era o cura, quer dicir, non o cura xusto da nosa parroquia, pero da parroquia do lado, un señor, e eu me quedei un pouco loco, como, pero papá, por que íbamos a ir preguntar ao cura? Na, ti tranquilo, que é un asunto tal. E recordo que fun con él, fomos un domingo, sabes, a parroquia do lado, fomos a misa e tal, e cando rematou a misa, meu pai entrou a falar con él, pero non, mira, que temos o lameiro este, se podías virte e tal. Dixi, nada, sin problema, tal. E o día seguinte, o José Manuel apareceu, o sea, o cura co seu coche, que o coche, sabedes que os coches dos curas non son deles, que ellos dá a parroquia, tal. Como? Sí, moitas veces o coche do cura non é do cura, senón que yo dá o obispado, sí. Vai, pero desto da igual. Pero vai, que chegou co coche do cura, chegou ata a entrada do lameiro, e o señor baixou do coche, sacou un pau, e un pau como... Vale, o sea, a movida é que era, en realidad, o cura tamén era zahorí, que non sei se sabe deso que son os zahorís. Os zahorís son como uns señores que teñen unha especie de... Hai como moitas explicacións pretendidamente científicas do asunto, vaya, pero a movida é que teñen un pau que ten como forma triangular, e non é difícil de atopar os paus, o sea, a máxia non está no pau, nin nada, así, é simplemente un catalizador. E o señor vai co pau andando pola finca, e hai un momento determinado en que o pau como que cae para baixo. E entón, nese momento, di nada, aquí hai auga. E se cavas aí, atopas auga. Wow, supostamente atopas auga, vaya, esa é a cousa.
E nada, o señor cura entrou, sacou o pau este, deu a volta pola finca e atopou auga no lameiro este onde non sabíamos se había ou non. E nada, pois pues agora aí temos árboles ali, que sacou auga o cura da terra. Isto lembrou-me o anuncio este de Cabreiro A, creo que era, do tipo que ia detrás do camión co pau, non? Ah, sí, había un anuncio de Zaboriz. Sí, había. Onde estaba o tipo buscando auga, de repente saía como o pau detrás do camión, o tipo aí como voando detrás dun camión de Cabreiro A, e claro, bueno, anuncio de Cabreiro A pura auga. Pois, pues, gusta a historia, porque ademais ten o puntiño este de sincretismo, sabes, de que o cura tamén é Zaboriz, sabes, de unha cosa moi... Cura e hidromante. Qué barbaridad. Qué barbaridad. Puto poder, Kakashi. Poder de auga, o sea, qué bestia. Cura tipo auga. Un puto Squirtle, tío. Cura tipo auga. Puto Squirtle, tío. bueno, pois pues eu vou rematar a esta primeira. Temos que porlo así como un nome, ¿no? A esta sección, en plan, a miña primeira vez ou algo así, ¿no? Por vez primeira, non sei, xa pensarei algún. Se xa como for, a miña historia vai de... Bueno, eu teño como tres experiencias, non? O sea, tres cousas que comentar aquí. A primeira, que estivestes evitando esta historia, pero é falar de Harry Potter. Como xa levamos, vou virar aquí 14 minutos en nombrar neste podcast a Harry Potter, creo que será hora de dicir Harry Potter. Tranquilo, que tranquilo me sinto, joder. O sea, entón, claro, o sea, evidentemente creo que unha das miñas experiencias, polo menos unha das máis fondas, no sentido do tema máxia e do tema de magos e bruxas, non? E crear como unha especie de lore sobre que son magos, que son bruxas e todo isto, pois Harry Potter aí hai unha cousa, non? Por aí van os tiros, porque eu empecé a ler Harry Potter, non sei, cando tiña eu 11 anos, por aí 10, 11 anos. Pero logo, se me teño que quedar con un dos magos que eu coñecín así na miña infancia, quedome co famoso sacerdote de Age of Empires 2, e o seu icónico Wololo, ¿no? Que facía ese son maravilloso. Wololo, Wololo. E simplemente reconvertía, ¿no? a unha unidade de un inimigo, pois ao noso bando, o cal para min pois non sei, era hipnose ou era puta maxia, non sei. O poder de Deus. Poder de Deus, non, tamén. Eso é moi divino isto de reconvertir en fieis en xente túa, non? Sí, moi... logo falaremos, porque maxia e bruxería están aí moi ligados que a religión tamén. Evidente, sí. Pois, claro, logo eu, de noite, sorprendíame o poder deste famoso cántico, non? De Wololó, porque logo, cando, pois eu que sei, 20 anos despois, bueno, 20 igual non, 15, pois iba pro Pontevedra adiante, ou por Santiago, cun amigo, e eu íbamos todos peneques, non? E íbamos dicindo, Wololó, e a xente... respondía, claro, evidentemente, xente que iba random, non, pola rúa, iba dicindo Wololó, Wololó, e así durante toda a madrugada íbamos cantando Wololós, buscando Wololós, non, procurando a ver que pasaba. Realmente estábamos facendo maxia, porque reconvertíamos a xente, automáticamente respondían con Wololó, non? A mí me parecía bueno, para a sección, buscando Wololós. Buscando na procura de Wololós. Bueno, pois un pouco así, non? Eu creo que a maxia, evidentemente... A min sorpréndeme que a maxia, isto xa un pouco unha reflexión, o pronto que chega, non? Nas nosas vidas. E creo que realmente outro, este torcido punto meu, son os reis magos. Quero dicir, se xa reis magos ou Papá Noel ou a Palpador, como que irades escoller a tradición, realmente chega cedísimo. Esa idea de que alguén ten poderes e vos vai dar regalos e se move por todo o mundo a velocidade de vertixe, non? Eu creo que é algo inevitable. Hai unha cousa curiosa aí, que a dimensión máxica dos Reis Magos está como infraexplotada, non? Porque ninguén se comenta nunca que maxia fan. É como, poderían ser reis carniceiros e a tradición sería exactamente a mesma. Sí, un dato superficial de realismo fantástico. É certa verdade. O tema Reis Magos, non? Eu creo que, bueno, entendo que aquí todos somos de Reis Magos ou fumos, non? En algún momento. Pero sobre todo creo que unha maxia moi infantil, non? Porque realmente... a min gustame, sempre me gustaron os Reis Magos porque eu de pequeno pasaba moi ben pensando nos Reis Magos, incluso con algo de respeto, tamén o podo dicir, tamén algo de medo, pero bueno, sempre me pareceu interesante esa que na maxia exista tamén certa inocencia, non? De creer na maxia, porque é algo que cando eres neno das por suposto que isto é real, non? Ninguén pode duvidar dese poder máxico ata que, bueno, pues logo descubres a realidade. Non quero fastidiar ya ninguén a festa, non? Pero os nosos ouvintes de 8 anos. Os nosos ouvintes de 8 anos. Estarán tal. Isto, acórdome que había unha pintada ali no barrio da... Bueno, na Piringalla, non? Coñecedes, en Lugo.
diante dun colexio había un grafiti, ¿no? Unha pintada que poñía los reyes son los padres, ¿no? Parecíame como nun colexio, parecíame como moi porca, en plan de decir, joder, cabrón, ¿no? Os rapás aquí. Acabo pero... de destrozar mi infancia. Sí, sí, no, así de fácil, ¿no? Con unha pintada tal. Pois bueno, contada esta primeira cousiña, imos a intentar definir pois un pouquiño a movida. E non sei, Rodicio, por exemplo, se queres ti empezar ou fago vale, antes vale. Unha cousiña así moi... Non, non, podo atraer. Abro Enciclopedia de Magos e saco aquí unha clasificación da manga. Aviante. Grimorio, Rodicio, Grimorio. Aviante. O Grimorio, o Grimorio. Necronormicón, veña. Somos máis enciclopedistas do século XVIII. Vale, a ver, como vamos a falar durante todo o programa de magas, de bruxos e tal, penso que é interesante partir desto unha pequena clasificación previa, porque en realidad é dentro do que así de maneira máis ou menos cotía empregamos como magos, poderíamos entender como dúas ou tres variantes diferentes que de alguma maneira se reúnen alrededor da idea de persoa con poderes ou da persoa que pode facer cousas máxicas, non? Pero que son bastante diferentes na práctica. Por un lado, teríamos o que poderían ser os magos ou magas por coñecemento, que serían basicamente as persoas que gardan saberes arcanos ou que poden facer cousas que, en xeral, que os demais non poden facer, pero sí poderían facer se tivesen ese coñecemento, basicamente. Son basicamente magos por adestramento ou por experiencia. Dentro desta clasificación, pues, teríamos os chamáns na vertiente de médicos durante moitísimo tempo. Como seguro que todas sabedes, todo o tema da medicina estivo moi ligado a maxia, o poder curativo, en realidad, durante moito tempo era visto polos demais como unha cousa máxica porque estabas enfermo, e sen saber por qué nin como, por unha serie de cousas que parecían non ter causalidade, curabas, non? Tamén dentro deste tipo de magos por coñecemento estarían todos os ilusionistas ou os magos máis asociados ao que pode ser o truco, a idea do truco, que no fondo tamén é unha maneira, é unha lógica máis ben artesanal, hai como unha un coñecemento é segredo, que como se fai o truco, ese truco tamén poderías facelo, non? Uh-huh. E por outra banda, teríamos toda a lógica dos magos, teríamos, bueno, toda a clasificación dos magos por contacto co divino, de alguna maneira. Son todos aqueles que poden facer cousas extraordinarias, non porque teñan ningún coñecemento especial, senón porque son, de alguna maneira, escollidos dos deuses, ou teñen alguna relación especial con poderes sobrehumanos. Dentro desta clasificación, pois, teríamos a todos os variante do mago sacerdotal, tamén, en realidad, tamén eses magos que non son tanto persoas, senón como unha especie de forzas da natureza en acción, despois falaremos desta variante, que podría ser un pouco Merlín e Gandalf, e en realidad, dentro desta, aínda que tamén se podría discutirse a outra clasificación, poderíamos ter tamén aos magos, por decir así, escollidos, que son persoas que teñen poderes, non porque garden un segredo, nin tampouco porque teñan unha relación específica co divino, senón porque por algún evento nas súas vidas ou por algunha cuestión xenética ou así, teñen poderes que o resto de persoas non teñen. Eu que sei, aquí entraría pois, o Doctor Strange de Marvel, que como que lle cae un rayo cósmico e de repente adquire poderes. O sea, non... É Superman que ten poderes tamén de nacemento? Superman é que non é unha persoa. Superman é que non é unha persoa, Darío. Sí, era por facer algo. Deitade a Superman. Por favor. Adiós, Superman. Pero podemos falar de Henry Cavill. Eu tamén que... De Henry Cavill podemos falar sempre. Vale. Onde metemos a Gandalf nesa clasificación? Porque claro, como foi experimentando distintas reescrituras, é mago por designación divina, mago por experiencia, non? Gandalf é un pouco problemático porque en realidad non é tanto unha persoa, senón como unha encarnación dun poder da natureza, realmente como unha especie de enviado divino, pero non é realmente unha persoa. E se deixa máis ou menos claro. Pero tamén é certo que moitas dos magos que nos asociamos de maneira máis canónica a mago son, en realidad, esa modalidade de mago. Despois podemos tamén falar de Merlín, porque tamén é esta modalidade. E nada, pensaba que esta clasificación é divertida, tamén se pensamos, por exemplo, nunha historia tamén canónica de magos, aquí, con moitísimas comillas, non? Pero que podía ser Moisés. Cando Moisés se presenta ante o faraón, elle di que ten que liberar o povo xudeu de Exipcio. Primeiro, fai como un truquiño este de maxia e convirte un báculo en bastón e toda esta historia. Os
un báculo en serpe. He percibido polo faraón e polos sirvientes como, é un ilusionista, sabes? É un señor que está facendo trucos. Pero de repente fai como unha cousa moito máis tola e digo, Dios mío, sí, é un enviado por Deus, sabes? Como que cambia dunha clasificación a outra. Mm. É moi curioso isto que comentas, porque sería un pouco como que orixe da distinción esta entre manxa branca e manxa negra. Pode ser, por exemplo, a manxa branca esta que está aceptada polo Deus, que como poder de Deus é un pouco, pois, todo que o que emana, non, do que o a creencia e a fe en Deus, e logo sería a manxa negra, que sería como un pouco a pagana, non? Esta distinción que se fixo sempre entre os infiéis, que serían como as bruxas, non? Por exemplo, este castigo sempre pois cara este tipo de maxia, non? Como sempre visto como este feiticeiro ou bruxo así maxia negra, sempre os que casualmente non eran cristianos, non? Ou non seguían a fe cristiana ou católica, non? Pois a mí me parece bastante curioso. Sí, algo disto vou falar tamén nun cachiño e penso que, de feito, a maxia propiamente como fenómeno pues, antropolóxico é sobre todo a maxia negra, non? Todo iso que a religión oficial expulsa da súa comunidade, pero que resiste porque é útil, ao final, non? É interesante como nos videoxogos, non? Mago negro, mago blanco, ao final acaba sendo como que a maxia branca cura, isto entremos moi, moi resumidos, e a maxia branca é a que fai dano. Xeralmente, non? Nos videoxogos polo menos chegouse a ese punto de, como se diría, de consenso global para definir magos brancos e magos negros, non? Que chega incluso a ver magos negros tipo Vivi o de Final Fantasy IX, non? Que chamase así, mago negro, directamente, non? O mellor mago, probablemente. O mellor mago. É outro mago de que falemos hoxe. Para min é o meu favorito, non o digo de broma. Vivi parece un personaxe encantador. Tamén é moi curioso que as maxias negras sempre fagan cousas que son obxecto de pecado, non como eso de revivir os mortos e cousas así. É certo, non? O que falabas, é verdade, non? A contraposición de pecado aceptado, non? Pois sí. Alba, queres aportar ti algunha cousiña na definición? Non, creo que non. Non, de momento non. Bueno, uso comentar que é interesante tamén, por exemplo, comentar o tema conceptual de magos, de definición pura, de seguindo RAE, o dicionario que irades por aí, ou incluso a petición popular, dos magos feitos ilusionistas reais. Falo de Houdini, falo de Copperfield, falo de Tamariz, non? De que realmente, cando moita xente lle dis é un mago, pensa nestes magos ou ilusionistas, e non tanto no tema feiticeiro, non sei se vos utilizades indistintamente cada un, pero eu recoñezo que dun tempo a esta parte utilizo máis magos para o tema Tamariz, esta xente de cartas e de truquiños, e feiticeiro para o tema da maxia mística, non sei. Sí que é certo que hai unha como unha devaluación do termo mago. Exacto, que sí. Se asocia máis ao taumaturgo, este tipo de figuras, e non a esta cousa máis seria, sacral do feiticeiro ou a feiticeira de videoxogos. Sí que é certo. Como que parece mesmo unha palabra máis infantil, non? En videoxogos ou literatura que moitas veces teñen moito de fantasía, de poder, como que apetece identificarse con algo máis poderoso que Tamariz, non? Bueno, cuidado con Tamariz, bueno, non sabemos o poder que ten Tamariz, tamén é verdade. Esta Mariz podría ser perfectamente un alienígena polas pintas tamén. Que, eu son moi fan, eh? Eu recoñezo que me gusta moito ver a maxia. Non sei a vos eso des fans de magos en xeral, eu non vou dicir aquí que son fan, pero recoñezo que me gusta moito ser enganado polos magos, en plan, cando ves a maxia de cerca ou tal, porque ao final isto todo é unha ilusión, non? Todo é un pouco un truquiño, non? De xogar contigo. Pero sempre, eso dicía Tamariz, non? Que el lle daba moita mágoa que alguén aprendese o truco ou comprobase o truco, non? Descubrise. Porque entón non cree que xa deixa a maxia de lado a ilusión e non sente esa sensación de pensar que realmente acaba de ver algo imposible. Eu estou moito diso. A mí a maxia ben feita creo que é algo moi, moi divertida. Non sei se vos tendes así tamén este... Para min, a maxia do ilusionista devaluouse moitísimo cando era pequeno, porque isto é verídico. Creo que sigue facendo shows. Ajá. Pola zona de Valdeorras onde eu vivía, facía moitas veces espectáculos un mago que se chamaba o Mago Teto. E isto é verdade, chamábase o Mago Teto. Hostia, soame, tío, soame. Como podes comprender, o cachondeo era constante.
Non entendo por que mantiña ese nome artístico. Era honesto. Era honesto. O sea, non te podías agachar nos seus shows. Mira, busquei ahora en Google Mago Teto, existe, ten página web. Que non gusta tanto. Que exercicio de coherencia, E ademais, e ademais ten como pinta así bastante jevirula, o que faime ainda máis gracia o todo isto, que en Galicia, penso que en Galicia un mago de referencia, bueno, ilusionista, se queremos falar con propiedade, sería o mago Antón. Claro. Sí. O mago Teto, de verdade, referente. Bueno, logo continuando con definición, eu tiña por aquí anotados, espero que pues, metades aquí nomes por dicir algo, ¿no? Pero magos famosos, ¿no? Do cine, da literatura, da cultura, imos dicir claramente. Entón, por exemplo, anotei a Harry Potter, e todo o que engloba aí, Voldemort, etc. Gandalf, Merlín. Bueno, eu sempre dixen Rincewind, pero entendo que isto evidentemente será Rincewind ou algo así, ¿no? Que o de... Dixen tamén Rincewind sempre. Vale, que eu, claro, sí, como eu empecei de neno a ler, entendo, claro, un día pensei, dixen, mi maestro seguro que se chama Rincewind ou algo así, estou aquí, Rincewind, bueno. Pero que tamén digo Dumbledore. Sí, eu tamén decía Dumbledore. non me agocho aquí. Doctor Strange, Jafar, Panoramix, eu aquí metín a Jesucristo. Se metemos a Moisés, eu entendo que Jesucristo non deixa de ser un, por lo menos nas cousas que nos chegaron a contar, unha especie de mago. Aleister Crowley, Maléfica, Sabrina, a diosa Calypso, ¿no? O diosa maga Calypso. Calypso, acordades de como se chama esta, Piratas do Caribe, non falo desa persoa, desa personaxe. Non sei se queredes engadir aquí algún nome así por referencias, non vagas. Eu diría Geralt de Rivia. Eu diría os irmáns Elric de Fullmetal Alchemist, porque alquimia é prácticamente a maxia, non que é na serie. Uf, tema polémico ese, eh? Sí, pero joder, que é a maxia, ou seja, eu creo que non hai discusión neso, non? Eu compro como magos famosos, inda que podamos afondar na propia, como se diría, no propio esquema lendario de Fullmetal. Pero creo que sí, que para mí son magos, para mí fan magia, o sea, no sí, sin ningún tipo de... Hombre, sí, o de poñer as mans de poñer as mans con moita forza, no chao, de repente saia unha armadura, pois pues, é bastante magia. A mí non me sae. Tamén estaba pensando en... A pedra filosofal e todo o rollo, joder, sí, lore máxico. Sí, sí, Rina, ¿no? De Slayers. Oh, é verdade, sí, Audi. En Slayers, básicamente, prácticamente todos son magos, quero decir, un pouco turbio porque... Do guerreiro que era Gaudí, pero tiña a espada de luz, que era de outro planeta, bueno, pero realmente un sitio que non sei ata que punto, todos son feiticeiros, quero decir. Sí. É un pouco turbio o caso de Rina porque na serie ten 12 anos, creo. É verdade, sí. Entón, a sacerdotisa que tiña 3. Creo que ten algún máis, creo que ten algún... Non sei, eu sei que é menor, 14... 12, creo que son 16. Os 18 non chego, eso seguro. Non, eso seguro. Os 16, eu creo que tampouco, O mellor tiña 12 a sacerdotisa, que non me acordo o nome que iba con ela. Amelia, sí. Bueno. Pero, porque Amelia era máis pequena, pero eu creo que son 16, Pode ser. Pois así de magos famosos quedamos tamén John Constantine. Pois sí. El Blazer. Sen dúbida. É curioso porque o mellor moita xente non identificaría, non, a John Constantine como mago. Non sei se alguén veía, sí. Sabes, como que non entraría nesa, eu por suposto que o metemos porque sí que o é, pero sen embargo ves que hai como unha barreira de o mellor no tema popular, de que a xente non aceptaría el como... Claro, o que acontece tamén é que penso que perdeu moita da popularidade que tiña, non? Porque é unha franquía que non foi moi explorada. Mas, alén disso, acontece que penso que desde que o propio Alan Moore creou na Cousa do Pantano, despois Jamie Delano deliñou as liñas principais de Hellblazer, a idea é precisamente un mago que ten uns poderes moi nimios, porque a maxia é algo como moi pobre no noso mundo, non? Eu lembro unha escena moi potente de... penso que dun dos números de Jimmy Delano, que un dos poucos momentos en que ves a John Constantine facer magia consiste en coller un lagarto disecado e pasalo por riba dun mapa para adivinar a localización de alguén, non? Non sei, gusta moito esa idea de facer o protagonista
a facer un mago protagonista que case nunca fai magia. Iso tamén acontece por outra banda con Gandalf. Xa, sí, é certo, non? Logo, eu creo que... Bueno, non sei, a min gustaríme logo afondar na idade de Gandalf, porque creo que un dos magos pois que máis... Dos que máis creo que lemos e do que máis tamén se afondou, non? No tema de ensaios en xeral ou de historias alrededor del, non? De... Pois moi ben, queda feita, damos por definida a historia ou queredes aportar alguna cousiña máis por aquí? Eu simplemente quería falar dunha frase que dixo Arthur C. Clarke, que di que calquera tecnoloxía suficientemente avanzada é indistinguible da maxia. Uh-huh. Entón aquí podríamos entrar noutro debate. Sí, non, pero a frase de Clarke pareceme superinteresante, non? Cando vin que estaba por aquí, non? A verdade é certa, non? Que, o sea, é real absolutamente. Que o wifi na idade media, que, como podéis explicar, non? Quero decir, sería absolutamente maxia entender que sería indistinguible, non? Como di aquí Clarke. E a verdade é unha frase moi moi bonita de para aplicala. É unha frase moi interesante, mas ao mesmo tempo penso que o característico da maxia precisamente é que ten que residir nun misterio que non se pode explicar de todo, non? Desde o momento en que somos capaces de explicar o funcionamento de calquera fenómeno, inda que sexa o fenómeno máis tolo de todos, directamente perde ou deixa de inscribirse na categoría do máxico, non? Isto é moi interesante tamén, porque se vemos un lanzallamas, pois é un aparello que está moi próximo do que consideramos como maxia prototípica, mas ao mesmo tempo non somos capaces de concebilo como tal, non? Necesitamos que o lume saia da nada. É certo. E tamén ten o punto de que non é cuestión só de que sexa unha tecnoloxía que poidamos explicar, senón de como de acostumados esteamos a ela, porque quero dicir, eu entendo que o wifi non é maxia, pero eu non entendo como funciona o wifi. Iba xusto tirar un por aí, non? De que a maxia, claro, realmente, ou en xeral todo, ten un componente de descoñecemento. Quero dicir, a min se me dis que o wifi maxia, non podría demostrar que non é porque non sei instalar unha, non sei crear wifi, non sei se me explico. En plan, non teño por eso digo que moitas veces o que entendemos como mafia tamén é unha cousa en contraposición á ciencia no aspecto da reproducibilidade, a idea de que eu non podo facer isto, sabes? O sea, ainda que quixese, tería que aprender a facelo de alguna exacto maneira. E iso é moi interesante, porque incluso hai un anaco, non? Falábamos as definicións de mago tol, e encontrábamos esa leria de non compartir o segredo. E incluso é algo que se eleva tanto no mago ilusionista como no mago misterioso, non? Que temos por aquí, non? De que o mago sempre vai ser como unha personaxe, certamente, non sempre, en todos, por suposto, non? Pero misteriosa, en certo sentido, non? Hai algo que non é explicable do que el fai e por iso é mago. Non? É como unha unión moi curiosa entre misterio enigmático e maxia. Eu penso que ten unha explicación sociolóxica, un pouco na liña da socioloxía beberiana, que é que os magos, como figuras existentes, son unhas personaxes sociais que se caracterizan por limitar o acceso á súa propia categoría. Non? Como eles teñen un segredo, ninguén pode facer o labor social que les fan. Uh-huh. Entón, é moi importante, tanto para o ilusionista como para a curandeira ou a compoñedora, non revelar o segredo porque diso depende a súa importancia social no seu contexto. Non? Entón, o segredo acabou se convertendo nunha cousa mística, mas na realidade hai unha compoñente moito máis material. Non? Igual que un enxeñeiro é quen é, porque ten acceso a uns conhecimentos moi limitados, pois como a maxia acontece algo semellante. No, e aparte despois hai outra vía social ou sociolóxica que supera da tecnoloxía, que tamén é a concepción do mago como guía espiritual para o ben ou para o mal, pero como guía. Como persoa que vai movendo os fíos, pensad en Gandalf, por exemplo, que vai movendo os fíos contra Sauron realmente e vai guiando a todos os protagonistas cara ao seu destino, non? Cumple tamén un pouco esa función. Uh-huh. Sí, quizáis é un pouco polémico ou igual non entra dentro que podía ser a definición clásica, pero en realidad é moito do que asociamos tamén nas ficcións a maxia ten que ver con isto que comentaba Pablo de que en realidad os magos son como unha especie de gremios corporativistas que protexen a través de os seus coñecementos a través de oscuridade, basicamente.
coaches, digámoslo abertamente. No, pero... A medio, como un paso despois da divindade, non? Quero decir, a medio camiño entre humano e o divino. Sí, sí. Porque estou pensando tamén, por exemplo, en Geralt de Rivia, que tamén é a pegada do destino, que ten que cumprir, que poucos poden ser bruxos, poucos superan a mutación, o proceso de mutación, e tampouco se sabe moito como funciona. Pero esas ordalías non son o mesmo, porque, a ver, vou destaparme, vou defender que o dereito é maxia. Que todo dereito é maxia. E esa ordalía, no fondo, era o mesmo que era, pues, aprender. Se eres capaz de memorizarte todo isto, pode ser considerado xurista, ou pode ser considerado mago. E, no fondo, dentro do que podían ser os coñecementos dese sentido corporativistas, penso que o dereito é un exemplo increíblemente bo, porque, no fondo, é super sinxelo. Quero dicir, no fondo, son reglas de comportamento humano que son perfectamente aprehensibles de como facemos se temos este problema. E como casta xurídica, empezaches a meter oscuridade alrededor diso, e rito, e palabras en latín sacadas de contexto, e complexidade, porque, en realidad, todo o teu poder basease en saber iso. Poder que se basea en saber. Nada máis. En saber ti e que non os hai o resto. Claro, porque... Sí. O nome que lle dá Parkin, que, bueno, un post-weberiano xa máis recente, é Double Social Closure. Esta idea de que se ti és capaz de atesourar uns coñecementos que a sociedade necesita, podes, por unha banda, pecharte a xente que está máis baixa que ti na escala social, mas tamén os de arriba, é dicir, os gobernantes van precisar de ti. Entón non poden exercer o seu poder sobre ti, non? Evidentemente, eu falo dos enxeñeiros, pero que no dereito é onde se ve máis claramente, non? Claro, porque non estás construindo nada, en realidad, claro. Realmente, o dereito ten un poder propio. E na religión. Quero dicir, durante moitos anos, por exemplo, en Divinas Palabras, non sei se lestes a obra de Valle Inclán, non? Pero a graza da obra é que realmente, como que o cura sabe latín, claro, só el ten acceso a esas divinas palabras que calman ao povo nun momento dado, non? Da obra e todo isto, da obra de teatro, e utiliza iso. Quero dicir, o sea, ese coñecemento é accesible en latín, ele asente o povo, non entende un carallo do que lle están a dicir, pero válelle. En plan, hai algo nesas palabras que lle vale, non? Sempre, realmente, o que falábamos ao principio tamén, más e a religión está evidentemente conectado por motivos evidentes, vaya. Muy ben, algo máis que aportar nesta pequena definición, gran definición, magistral definición? Pois non. Pois veña, quedamos aquí e seguimos afondando no pozo. Entón, doulle a palabra a nosa querida Alba, a ver se quere ela empezar a acabar nesta trincheira. A ver, eu aquí falaría, creo que hai que empezar un pouco polo noso, non? Polo que temos nos, que sería o da mitoloxía galega, non? Que figuras temos na mitoloxía galega? Eu creo que na mitoloxía galega falamos máis de meigas, ou mellor, ca de magos, de meigas e meigos, ou de bruxas e bruxos, e non tanto de magos. Por exemplo, eu aquí vou aproveitar un pouco o momento para facer spam, pero tiven que editar a obra As Probas do Mago, de Vanessa Santiago, e recordo falar con ela porque ela titulou a obra As Probas do Mago, pero despois utilizaba sistemáticamente a palabra meiga, como sinónimo de mago. Estivemos falando e ao final decidimos cambialo, porque a obra está na estela de Harry Potter, e desde logo que eu creo que mago e meigo non significan o mesmo ni implican o mesmo. Ademais, se pensamos na vertente da mitoloxía galega. Entón, na mitoloxía galega, máis que falar de magas ou magos, hai que falar de bruxas e de meigas. Sobre todo, fago énfase na parte feminina, de bruxas e de meigas. Na mitoloxía galega as bruxas eran as que podíase ser bruxa por herdanza ou por sinal de nacemento ou por facer un pacto co demo. E isto xa nos dá unha pista de que son seres orientados hacia determinada vertente que non é especialmente positiva, non? Porque facer un pacto co demo en principio non nos remite a bondade nin a ningún aspecto positivo desa parte da maxia, non? Basicamente, as bruxas o que teñen é poderes e coñecemento para facer dano.
é a vontade de facer dano diariamente, esa é a súa función. E despois, a ver, segundo a mitoloxía galega, hai varias maneiras de chegar a ser bruxa, e son as mozas que cumpren certos requisitos, como ser a sétima ou novena filla da mesma nai. O sete e o nove son os números aquí relacionados, pois, eso, co demo, co inferno, con unha vertente maligna negativa. Non poden ter defectos físicos, isto falaremos, a ver se falamos despois de Geralt de Rivia e as feiticeiras, por exemplo, que é unha vertente que tamén está aí na mitoloxía nórdica. Non pode estar amadriñada co nome de María, aquí tamén vemos que a bruxa que se define por oposición á vertente cristiá, pois non pode estar amadriñada co nome de María, pódese convertir en bruxa herdando doutra bruxa a vasoira máxica ou outro dos elementos máxicos que teña a bruxa. Tamén pode convertirse en bruxa se sabe de memoria as oracións propias das bruxas ou se fai directamente e de maneira adecuada o pacto co demo, non? As bruxas, a figura da bruxa galega é a que fai os aquelarres co demo, as que teñen sexo co demo, as que saen montadas en vasoiras pola chiminea, as que bailan, as que beben. Ademais, poden transformarse en animais relacionados co demo, que son basicamente animais nocturnos, non? Como as curuxas, os gatos, que teñen esa vertente tamén relacionarse co demo porque poden ver na escuridade, tamén son animais... pois eso, que na escuridade que se desenvolven ben, a arañas, abellóns, moitos outros, e teñen como principio vital, isto hai que telo moi claro, que é facer dano todos os días. Entón, as bruxas, en principio, non son un ente positivo, segundo a mitoloxía galega. É a vertente oposta, pois, a virxe cristiá, non? Como podemos ver o cristianismo e a vertente bondadosa da muller. Están tamén intrínsecamente relacionadas co mal de ollo, por iso hai varios procedimentos relacionados coa relixión que as permiten descubrir, non? Porque se están relacionadas co paganismo, basicamente, o paganismo non, porque é o pacto co demo, non? Pero se están relacionadas co demo, o oposto ao demo, pois hai rituais de curas, exorcismos, sistemas, por exemplo, se unha bruxa entra na igrexa para que non poida sair, sistemas relacionados coa auga bendita, determinados rituais que poden permitirse descubrir se unha persoa é bruxa ou non, non? Tamén aquí tamén se ve a dicotomía home-muller, non? Porque o cura é un home e despois a bruxa é unha muller, non? Aquí, pois, sempre eu apunto a diferencia e aí xa podedes sacar conclusións. Sí que é certo que tamén existen bruxos, que tamén son homes que fan pactos co demo, co propósito de causar dano, e tamén teñen que asistir aos aquelarres das bruxas, pero é unha figura moi escasa porque a bruxería concíbese realmente como unha irmandade de mulleres, non? Irmandade de mulleres perigosas. Aquí o mellor habería que tamén estame acordando agora mesmo a figura creo que de María Soliña, non? Que foi torturada, acusada de bruxa, torturada pola Inquisición, entón ela acabou recoñecendo a bruxería por medo ás propias torturas da Inquisición, non? E despois na mitoloxía galega tamén están as meigas. Que pasa coas meigas? Primeiro, que son un mito anterior ao cristianismo. Entón, que implica isto? Que poden efectuar os seus conxuros para o ben ou para o mal. Porque é un mito que se relaciona ca deusa, son un mito que tamén se relaciona ca deusa branca como mulleres vinculadas ao culto da deusa branca que sería a Diana Romana, se non me equivoco, a Diana Romana. Entón, aquí as meigas poden tamén ser consideradas bruxas, se fan os seus conxuros para o mal, e se non son consideradas bruxas, optan pola vertente positiva, imos dicir así, pois aí entran as curandeiras, as sabias, as vedoiras, que son aquelas que poden ver a morte, pero en xeral, eu creo que cando falamos de meigas, a concepción xeral da meiga é máis positiva ca da bruxa, en xeral. E despois, como figura así a destacar, eu metín a meiga chuchona, que segundo cría Vicente Risco, noso querido Vicente Risco, recordemos, gótico ata a morte, era unha especie de vampiro, pero realmente a meiga chuchona ten que ver coa estrige, que se recordades en The Witcher,
na saga de Geralt de Rivia, e tamén coa Lamia, que sae na saga de Geralt de Rivia, e tamén aquí Publi, encuberta, tamén na caída de Guiomar, que as protagonistas son as Lamias, non? Entón, que é unha meiga chuchona? Pois é unha meiga nocturna que entra nas casas para zugar o sangue dos nenos ou dos maiores, que acaban morrendo realmente enfraquecidos, porque no fondo o sangue non deixa de representar a enerxía vital, non? Entón, a Estrige, o mellor, o que era isto de que che chupaba o ser, que tamén pasaba calamia, non? Realmente é sobre todo a enerxía vital o que che van chuchando. Entón, ti morres, pois, eso, porque vas quedando debilitado. Agora, algo semellante que temos na sociedade actual é a depresión, pero... E os políticos. Tamén, de eso falamos no outro podcast. Sí. E despois, tamén para apuntar, estou rematando xa, os meigos, que tamén os hai, son menos numerosos que as meigas. Uh-huh. E tamén, que pasa cos meigos? Que aquí xa son seres cunha vertente negativa, porque estudan na escola diabólica, e aquí xorde a figura do nigromante, son seres en contacto co demo, basicamente, coñecen onde se agochan todas as riquezas e desexan saber máis ca ninguén. E aquí os meigos, isto non acontece cas meigas, pero poden chegar a ser inmortais e dominan a técnica de morrer e renacer. E se conseguen renacer, non lles afectan nin as enfermidades, nin a vellez. Entón, aí xa teñen a inmortalidade conseguida. A figura do meigo está, bueno, relacionada coa do nigromante, ou son sinónimas. Os nigromantes son feiticeiros, magos, bruxos, adiviñadores, incluso poden chegar a teñen relación coa figura do nubeiro, que pode chegar a controlar o tempo atmosférico, pero en principio, orixinariamente, invocaban os defuntos para descubrir o futuro. E despois o que facían era servirse de libros para descubrir ese futuro ou agochado, onde estaban as riquezas ou para saber máis ca ninguén. Entón eu creo que da mitoloxía galega aí temos o panorama completo, máis ca en relación ás figuras das bruxas e dos magos. Bo resumo, compañeira, das nosas cousas. Son as nosas. Das viñas. É certo que eu siéntome simplemente non aportar nada ni discutir nada, todo o contrario. Realmente temos unha cultura brutal en Galicia, non? Sobre este tema, quero dicir, sobre figuras máxicas, sobre eu que me fai a máxia e tal. Que máis que termos unha cultura máxica moi grande, uh-huh, o que acontece é que fomos obxecto dunha pesquisa antropolóxica moi moi forte. Tamén pode ser, claro. Que non aconteceu tanto con outros territorios europeos en xeral. Ten que ver moito coa imaxe que Galiza proxectou de si mesma no exterior, ten que ver coa imaxe que proxectou o Estado de Galiza no franquismo, mas tamén antes, non? Unha maneira de debilitamento político, mas eu non estou certo de que a cultura do máxico fose tan rica en comparación, senón que penso, uh-huh, que en xeral as sociedades agrarias que se vendeu máis, son moi ricas nese tipo de figuras. Mm. Sí, e tamén a importancia do paganismo, ou sea, dos ritos pagánicos que hai na sociedade galega, que son moitos, ou que teñen orixe pagánico. Sí. Sí. Uh-huh. E como o cristianismo os foi absorbendo e regurgitando. Mm. Sí, contra... non esquezamos que paganos había en todas partes. Sí, pero para contraargumentar o que di Pablo, de que en parte isto é unha especie de discurso que nos construímos, sí pode haber algo de, non de excepcional, pero que sí que justifica isto en da perspectiva materialista, que pode ser a idea de que todas estas especies de sincretismo, porque en realidad este moi ben o resumo que fai Alba, porque de alguna maneira fálanos de o pipote que é o asunto. Quer decir, que se xuntan na figura do que podemos entender coa meiga unha serie de figuras que son máis ben mitolóxicas, que preveñen a un pouco o cristianismo e que se relacionan con el de maneiras un pouco confusas, pero tamén a certas lóxicas sociais que podían representar estas persoas, fundamentalmente mulleres, para que tiñan unha función social, que se relacionaban tamén de maneira un pouco conflictiva coa Igrexa. Uh-huh. E en realidad isto se podría explicar tamén dende a perspectiva de que en Galiza nunca tivo, tivo períodos moi longos da historia onde non había poderes fácticos moi fortes, moi presentes.
e permitía que convivisen de maneira moito máis, en condicións de moita máis igualdade, discursos que podían ser un pouco contra, contra os poderes fácticos, pero non, non frontalmente contrarios, pero sí que se permitía que esas cousas existisen. Non sei se me explico. No, é moi interesante iso porque entronca ademais coa idea de Silvia Federici, non? Sobre que a bruxa non deixa de ser outra cousa que unha muller, un grupo de mulleres que atopan, despois de seren rexeitadas pola sociedade, unha vida alternativa que igual non é maravillosa, mas desde logo é libre do, do dominio do home, non? Comenta ela que moitas veces a persecución á bruxería, mulleres en xeral sospeitosas de seren bruxas, non era outra cousa que unha depuración social de formas de vida alternativa que estaban a xurdir e que estaban a coller forza nas marxes do social, non? Esta idea da marxe eu penso que é importante para explicar a bruxa, non? Porque desde o que nos di a antropoloxía, incluso os produtos culturais sobre a figura da bruxa, sempre ten unha casa fora da aldea, non? Nunca está dentro, está como na periferia, marcando un lugar en que o social deixa de ser social, en que comeza o de fora. Penso en The Witcher, por exemplo, non? Sí. Que por unha banda están as magas, os magos reais, non? Os poderosos, mas logo están todas estas pequenas casas de curandeiras, de este tipo de figuras máis tradicionais que conviven, non? Pero vaya, que en di The Witcher, que eu penso sobre todo cando falo de The Witcher nos videoxogos, por certo. Sí, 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 sí. Pois podería ir a calcular. Hansel e Gretel, a casa na, no bosque, vaya. Ou a película de The Witch. Tamén a bruxa cando ven este no bosque, non? Como sí, tú ese que hai un lugar fora a casa en que está ela. Esto tamén explica por que os movimentos fortes de Inquisición perseguindo os movimentos europeos, o sea, a persecución do que entendemos hoxe por bruxa ou que poden ser estes movimentos foi moito máis, existiu en case todas as culturas, pero foi moito máis virulento en Europa, sobre todo dende, non sei, dende a Idade Media, dende alta idade, dende a baixa Idade Media para adiante. E tamén se pode explicar precisamente dende esta perspectiva, non? A Inquisición como xa non religión sen contenda, senón como aparataxe do Estado perseguindo modalidades alternativas de vida. Sí, sen dúbida. Moi ben, pois, Rodicio, xa que estabas ti aí dando a lingua, non? Alguna, sé que por aí, non? Que máis ideas por aí podemos verter por aquí neste pozo? Joder, tiña, baixando un pouco deste asunto... Sí, eu digo, buscando tamén algo máis lixeiro, non? O mellor, despois de definicións de... Pois non sei, podíamos falar... Retomando un poquinho a idea de do que falábamos antes, que, joder, que me facía moita gracia o do dereito, de verdad, porque tamén conecta con cultura pop, de alguna maneira, con moitas veces, moitas sacas de fantasía que empregan a maxia desta maneira, que é unha idea do mago como lingüista, de alguna maneira, como o guarda das palabras. É unha cousa divertida porque está, de alguna maneira, no centro do canon cristián, non sei se sabedes que a Biblia comeza con Deus fixo a palabra, sabes, como que a primeira cousa que se creou foi literalmente a palabra, e entón de alguna maneira as palabras conteñen dentro de sí o poder creador. É unha idea que está un pequeno apunte, porque isto tamén me fai graza na película O libro de Eli, non? De Denzel Washington e tal, afonda moito na potencia desas palabras, non? De como se tese ese libro. No libro, vou facer aquí spoiler, ¿no? O libro é a Biblia, é o que quere o malo porque sabe do seu poder, entón das súas verbas, tamén afonda moito nesa idea, ¿no? Da palabra como casi máxica, parece que hai momento da película que parece que na película sí que se ve algún momento semimáxico ou divino, pero sí que afonda na idea da capacidade desas palabras de influir o mesmo cambialo todo, ¿no? O sea, casi é unha cousa máxica. Hai tamén unha cousa moi interesante ao respecto, que o que diferenza, diría eu, o ámbito do dereito, o ámbito da religión, o ámbito da maxia, é que os magos son os únicos que non saben que significan as palabras que usan, ¿no? Porque na tradición, bueno, polo menos na xudeocristía, hai unha tradición moi forte de hermenéutica, de ler os textos, de darlle voltas ás palabras... Acontece o mesmo co dereito, mas na maxia non, a maior parte de fórmulas latinas ou
herdadas de que sabe Deus que lingua, o seu sentido é escuro xa, non? Por exemplo, na Divina Comedia, nun dos primeiros cantos, Dante retransmite unha destas palabras sibilinas da maxia da época, e a día de hoxe non sabemos que significan, non? Porque están totalmente deformadas, non sabemos nin de que lingua provén. Bueno, pero é curioso que en moitas obras de fantasía os feitizos se xan en lingua latín ou similar, non? Aquí xa podría facer unha especie de comparación entre que os textos bíblicos estén en latín ou en idiomas latinos, sí, pues, sí, que son como tal, es litúrxico, non? E logo o tema dos feitizos precisamente nesa lingua litúrxica, non? Sí. Que esa é a cousa, que en realidad é unha noción que nos chega moi, que a temos como moi enraizada, porque nos chega de unha cousa moi antiga, de andar, pero no fondo é unha cousa moi cultural, que nos chega sobre todo dende o xudaísmo, en realidad. Acaba permeando a todas as culturas, a todas as religións do libro, que se di, no? O cristianismo, o xudaísmo e o islam. E é que é a idea de que se fai a maxia coas palabras, que non é algo que sexa que percibamos no noso día a día. En realidad, tipo, es dicir cousas, as palabras non cambian o mundo. Pero témola como moi interiorizada e aparece en moitas obras de ficción. No fondo tamén aparece nesa idea do mago como o que recita o feitizo e entón acontece algo. Sí, aparte, a ver, as palabras non cambian o mundo, pero sí que cambian, sí que permean a concepción do mundo. Eu, por exemplo, recordo, bueno, a triloxía fantástica de Aragón, que a de Christopher Paolini, que non cheguei a ler enteira, faltame o último volume que teño pendente, pero sí que era certo que recordo, se non recordo mal, que se coñecía o seu verdadeiro nome dunha persoa, dun ser, podías chegar a controlalo de alguna maneira. O sea, isto está a chegar o significado, o verdadeiro significado. Entón, como sí que a linguaxe é unha maneira de permear un a relación esta da maxia ca linguaxe, eu creo que tamén está aí, que se reflicte aí. Unha das maneiras en que John Constantine pelexa cos demos, porque sobre todo os rivais máis fortes son entidades demoníacas, falando con eles de maneira moi intelixente, moi perversa, ata conseguir que eles digan o seu nome sen querer, non? É moi interesante esta idea de mago como aquel que con retórica saca o nome do demo, non? Porque unha vez que xa ten o nome no seu poder, xa o demo non lle pode facer nada, claro. É unha idea tamén que se afonda na película Fallen, tamén de Denzel Washington, curiosamente. Non sei se a coñecedes. Denzel Washington perseguindo este trozo durante toda a carreira. Sí, están todas, non? pero verdadeiro mago. Sí, sí, non sei se coñecedes Fallen do ano 98. Tamén vai dun demo, un demo que é un asesino en serie, realmente un asesino en serie, non? A película comeza coa execución dun asesino en serie, pero é tema un tema paranormal, o que pasa é que ese demo vai cambiando de corpo. Se o corpo morre, pasa outro corpo, ou se ese corpo toca outro corpo, cando está vivo, non? Pode como cambiar, transmutar a súa alma entre persoas. Unha das partes máis importantes da peli, cando o tipo empeza a crer, non? Porque un policía de Denzel Washington que non cree moito, é averiguar o nome. E ademais, bueno, é averiguar o nome do demo para saber a quen se enfrenta, non? Digámoslo así, é moi importante saber ese dato ao longo da película. Ten o seu aquel, se non a coñecedes, eu creo que un bo thriller para ver. Recomendo, realmente, sí, sí. Sí, comentades, esta idea do mago lingüista, en realidad está en moitas sagas. Tenía que apuntar algunhas. Está en Terramar, está en Príncipe de Nada de Scott Baker, nas crónicas de Belgaraz de Eddings, y aparece incluso, hay un o meme este de Harry Potter de se dice leviosa, no leviosa. No fondo é como que, sabes, como que non pronuncias ben as palabras, como que ainda estás aprendendo ese idioma máxico e ata que o pronuncies ben non van a acontecer as cousas, sabes? E tamén é curioso como en Harry Potter hai unha evolución de que cando xa es moi bo, parece que non tens que facer ninguna palabra. Porque sempre vai a peor. Sí, ya. Porque é inconsistente. Isto xa dixemos en máis dun podcast. Pero, no tema da palabra, o que decían de Darío, non? Da súa relación co tema latino, non? Harry Potter, por exemplo, é un gran exemplo disto, non? De que a lingua máxica é sospeitosamente latina. Accio para chamar algo, aguamenti para crear agua. Sí, os nomes. Os nomes en xeral, Albus Dumbledore. Harry Potter, quero decir, o de... bueno, Draco Malfoy. Era tiempo macarrónico en xeral. Sí, así unha cousa moi reciclada, non? Non sei se sabe
sabes, como dato curioso, que houve unha traducción ao galego de Harry Potter que non foi admitida nin chegou a Porto porque implicaba traducir os nomes. Entón non iba a ser, porque cada nome tiña un significado, entón traducíanse os nomes tamén. E o que pasa é que, bueno, claro, xa había traducción en castelán, entón o público non foi a Porto porque se, bueno, concebiuse co público porque non lle cambiaba. Ajá. Que mágoa, Enrique Alfareiro, tío, estaba aí esperando por ti, Pablo, estarías contento con que non se traduciran os nomes, non? E topónimos, sí, sí, eu diso fago profesión de fe, xa o sabedes. Con isto, co Hobbit... En Harry Potter, non? Eu creo no carácter sagrado dos nomes. Sí. Por último, en Harry Potter é curioso como... É unha broma evidente, non? Da autora neste sentido, non? Pero Avada Kedavra, non? O a maldición asesina, sí, o peor dos feitizos, tiña un evidente parecido con Abracadabra, non? Que é a cousa máis coñecida. Creo que ao revés, unha cousa así, o sea, creo que unha cousa moi... Non sei, pero creo que era unha cousa moi simple, como Abracadabra ao revés. Unha cousa exactamente. Bueno, como os Pokémon, por outra banda, non? Sí, tamén, non? Abracadabra la cazán, non? Que no noso caso é moi claro... Pero vaya, é curioso como un dos temas máis infantís da masia, non? Aquí é convertido en Harry Potter do tema da palabra na máis chunga, non? Que é a morte inevitable, cando unha vez se utiliza este feitizo. Tamén creo que as outras maldicións inembarables tiñan tamén nomes chungos, como digo eu. Crucio, evidentemente casi crucifixión, xoga con esa idea, e realmente era un dor insoportable, non? Para quen a padecía. Estaba a outra, a de dominar a mente. Como se chama? Imperio. Imperio, non? Que evidentemente... Sabemos por onde vai. Verbos en presente, normalmente. Sí. De todas formas, o que comentaba Ruicio de facer máis acas palabras, en Mundo Disco, o que é os novelas de Terry Pratchett, é moi gracioso porque non só sexa a máxia feita por palabras, sino que a máxia como unha forza en sí, ou como é a forza da gravidade, non na Terra. Entón pode ser medida, os magos para facela teñen que tomar medidas protectoras e tal... E logo feito as palabras, o número 8 en Mundo Disco é como o número da maxia. Se un mago di o número 8, procede consecuencias pois devastadoras, non? Entón, eso parece moi gracioso o un pouco toque que lle dá Terry Pratchett o concepto da maxia, non? Como unha forza pois física, medible, ponga os magos como se foran case científicos ou académicos, non? Que eso é o guai, porque moitas veces, tradicionalmente, case todas as obras de ficción fantástica fían, supoño que por cuestións históricas, maxia con religión, mentras que Terry Pratchett fía maxia con ciencia. O sea, sí, coa idea de que se pode ser unha especie de leis físicas que se poden cumplir, pero simplemente que son extremadamente caóticas, moi pouco consecuentes. Eu penso que, de feito, dos sistemas modernos, contemporáneos de maxia, literatura, cultura máis potentes que houve é o de Pratchett, sen dúbida, non? Sí, porque, por exemplo, volvendo de Witcher, penso que non é capaz de xerar tanto interese de dicir estou perante algo distinto, non? Pero no caso de Pratchett penso que fixo moi, moi ben. Eu aquí, entraríamos en sistemas de maxias, conste, pero aí eu creo que Sanderson, por exemplo, si está creando un sistema de maxias de investidura e tal, como el chama e tal, moi moi medible, moi interesante. Eso creo que algún día non falaremos disto mellor de sistemas, porque creo que paga a pena un podcast enteiro falando de como traballamos coa maxia ou como podemos aplicala. Pero de Terry Pratchett a mí encántame, quero dicir, a visión de convertir a un mago nun home e ademais que incluso que non se lle dé demasiado ben a maxia. É dicir, en plan que sexa... Bueno, é alérxico, non a maxia, creo que... Claro, o sea, que realmente sexa un pouco un Cristo, de decir, o sea, no, es un mago, sí, pero iso realmente tampouco é que sexa a gran cousa, non, deste mundo, en plan, é incluso un paria, chegas a ser, se tal. E logo un pouco o que fai Terry Pratchett de un pouco, pois, convertir, é un pouco darlle a volta ao que este de home mago, este concepto de home mago e muller bruxa, él realmente pon como os magos como algo institucional, algo aburrido, non, entre comiñas, ou así como como se dice, como arrogante, non? E logo as bruxas como xente con sentido común, que é un pouco a maxia así ensinada pois de xeración a xeración, e como a maxia non un protagonista do libro no sentido de que o que son os propios protagonistas, tanto os magos como as bruxas, non empregan a maxia prácticamente. Non? Senón, no caso das bruxas, o sentido común
E, bueno, que son os magos, pois, dependendo do mago, pois, en plan, unha cousa ou outra, non? Pero sempre, pois, a base de falar e cousas así, non? Isto penso que é algo que realmente acontece moitísimo na representación de magos e bruxas. O feito de que fan moi pouca magia. En primeiro lugar, porque é difícil de retransmitir literariamente e que sexa impresionante, non? Mas, sobre todo, porque o problema de sempre, non? Cando entran en xogo grandes poderes, é moi difícil facer unha trama ben fiada, é difícil colocar inimigos a altura, en fin, o de sempre. Iba a falar. É moi interesante porque os magos, casi sempre, parecen débiles. Sí. Físicamente, non? Dis, en plan, sempre parece que hai así como un punto. Non digo, porque sí que hai como ese punto de que se es mago, incluso nos videoxogos, no Gandalf, é un bello. Si non é un rocoso. Exacto, o sea, é como... gastaches todos os puntos de personaxe en inteligencia, entón... Sí, sí, é certo, non? Eu teño que mencionar aquí a Muten Roy, que tamén era así moi enclenque logo. Sí. Home, Gandalf realmente é o membro máis poderoso da comunidade do Anel. Por lo menos a nivel poder, non sei se me explico. O mellor sí, no Hobbit, xa non na claro, comunidade. Non pero tamén encarna tamén eso, a figura do sabio, claro, a figura do xamán, do guía espiritual, que hai como un taboleiro que ele é capaz de ver completo. Uh-huh. Oye, Alba, entonces, estaba por aí anotado que falamos un momentinho de Geralt, ¿no? e do bruxo, uh-huh, e de Sapkowski, ¿no? E ti creo que querías facer algunha aportación, ¿no? Sobre o tema, certamente, sexualización das feiticeiras que fai este señor polaco. Que non quede aí no tinteiro, quero dicir, vamos por aí. A min gustame moito como está feita a serie. Eu sí que lin, eu non xoguei o videoxogo, pero sí que lin, bueno, vou contar curiosidades que igual non debera contar. Bueno. Eu non xoguei o videoxogo, pero sí que lin o libro e despois sí que vin a versión porno. E isto vou non deixar aí. Entón, sí, non vou profundizar máis. Ah, e a versión porno é un contrafactual. Por lo menos aquí. Joder, faltou nos nas ucronías, que decepción. Sí, pois a versión porno ten final activo. Pero perdón. Pero é literaria ou é audiovisual? Por curiosidade. É audiovisual, vale. Versión en 3D. Vale. En fin, vale, non vou profundizar vale. Xa o videoxogo tiña algo desa versión, algo fodía, sí. Bueno, en calquera caso iso que bueno, que eu, por exemplo, o casting da serie non me gustou como a moita a gran parte do fandom, sim que me gustou pola parte de Henry Cavill, pero sí que pola outra parte creo que non se corresponde, creo que están mellor os avatares do videoxogo. A pesar de que eu non xoguei o videoxogo, sí que sei como son os avatares do videoxogo e creo que se corresponden máis que a visión, pois eso, a visión do autor, que eran estas mulleres que non podían ter defecto físico, que eran mulleres de eso, dunha beleza que tiraba para atrás. E esa beleza forma parte do seu poder, non? Do seu poder de, pois, eu recordo unha escena do libro na que pasa Jennifer, forma parte do seu poder, bueno, usa unha pócema, pero forma parte do seu poder chamar atención e que a vexan a ela e que non vexan nada máis, solo por cuestión de beleza. Entón, e mesmo poder político, non? Pareceme que na serie está intentada, pero non está, na miña opinión, non está conseguida, o sea... De todas formas, eu discrepo aí con Alba, porque eu creo que o casting parece un bastante bo, salvo no que no caso de Tris, que a mí non me convenceu moito a actriz... Tris Merigold non é Tris, non é... En xeral, o resto preguntó. Jennifer a mí non me convenceu nada. Eu entendo que esta discusión con vos... Un por un. Non me fagades a mítica, un por un, algo. A ver, eu entendo que o casting está intentando ser inclusivo. O sea, eu entendo esa xogada do casting inclusivo, pero eu creo que Jennifer tiña que ser algo como Eva Green. O sea, creo que tiña máis que ver a descripción de Jennifer, non coincide coa... É curioso, Alba, porque eu tamén pensei sempre en Eva Green cando falábamos de Jennifer, é moi de ese rollo, non? De escuridade e tal. A descripción de Jennifer, a imaxe é a de Eva Green. Pablo, que dicías ti? Perdón. Non, ia unha cousa que xa discutimos varias veces, que eu penso, en primeiro lugar, que non hai que respectar a intención do autor, porque simplemente porque non hai ningún bon motivo para facelo, e dous, que penso que tamén está ben contemplarmos as encarnacións visuais de produtos literarios, non tanto como unha traslación directa de personaxes, como simplemente representacións de actores. Quero dicir, a noción de parecido non me parece tan importante, non? Pois penso, por exemplo, nas versións de Shakespeare multiraciais que se fixeron, ou así,
que ao final o importante non é tal. Ou o Constantine de Keanu Reeves. Pues sí, sí, sí. Que non ten nada que ver físicamente. Bueno, non é loiro. Claro, de feito, se nos ponemos a falar de como son as feiticeiras en a saga de Geralt de Rivia físicamente, na realidade, como elas son, non son unhas persoas agraciadas físicamente, senón que forma parte do seu poder resultar atractivas. Pero teñen certo simbolismo. Teñen simbolismo incluso na roupa que levan. Jennifer sempre viste de blanco e negro. E iso é certo simbolismo. O seu aspecto é simbólico en moita medida. O sea, aquí hai moito que profundizar. Igual se pode facer un podcast só diso. Na serie cargáronse ese simbolismo. Na serie Jennifer non viste de blanco e negro. E Jennifer no libro sempre viste de blanco e negro. E é simbólico. É todo. Bueno, como a Jennifer, Triss Merigold, que ocupa outro lugar. Ou Tisaya de Bris. O sea, bueno, eu pronuncio os nomes moi a miña maneira. Sí, sí, homens, como todos. Eu aquí contesto con Pablo. Eu creo que as adaptacións en xeral cada un colle un pouco que quere, e por iso se chamamos adaptacións, non? É unha obra diferente, non? Que ás veces tampouco consiguen. Eu creo que a serie está moi ben, hai cousas que aparecen na serie que non aparecen no libro, pero eu creo que hai simbolismos que non se deberan cargar. Entendo. Creo que non os entenderon se cadra tampouco. Quero decir que pode ser. Pode ser. Ou non os quixeron, ou si os entenderon e non os quixeron a sabendas meter, quero decir, porque non lles interesa. Claro, creo que non se entenderon, como tamén considero que Peter Jackson non entendeu os elfos, que os concibe como superheróes de Marvel, sobre todo no Hobbit. Pois pode ser, pero eu creo que tamén aí forma parte da cultura televisiva, da cultura do cine e tal, que busca algo, pois moitas veces nestos Netflix, vale? O sea, creo que non hai nada máis mainstream e máis capital que isto, non? Entón queres facer algo pois de consumo lixeiro e que non haxa excesivos simbolismos en nada, o que queres é que sexa unha serie de acción, que o que é The Witcher en Netflix. É cero simbolismo, creo. Ya non sei que... Hai detalles, hai chiscadelas, pero que diste, non, de Jennifer, non hai nada aí. Pero ás veces hai cuestión máis prácticas, non? Por exemplo, co tema do vestido, pois simplemente, igual non é moi atractivo para o público objetivo. Sí, claro, porque mola. Ter unha cor de vestido, a paleta de cores é moi grisada, entón mellor optar por outras cores, non? Ou ás veces simplemente porque mola. Quero dicir, isto pasa moito con que se chama este, o con Snyder. Por que Snyder fai X cousas nas películas? Porque mola. Punto. Snyder non mola. Porque pensa que pero, mola. Vale, pero por suposto, porque pensa que mola, porque é adolescente, porque un adolescente pues dentro dun corpo dun adulto xa de tantos anos, pero ele sigue pensando que iso mola, pero xa está, non vamos a afondar tampouco en Snyder, que senón volvemos tolos. Vou coller un fío que antes deixaba por aí Pablo e se empezaba a coller, que era o tema dos magos dentro das historias en xeral e a problemática que supón ter un mago, non? De ata onde chega un poder dun mago, que supón ter un mago na historia, non? Canto máis poder evidente, canto máis poder evidentemente hai un problema, non? De que todo poder ser resolto por un mago. É dicir, entramos dentro directo dos deuses máquina, non? Famosos en todas as historias. E falamos tamén, por suposto, daquela famosa frase de los Simpson de lo hizo un mago, non? E creo que nada resume mellor que iso, non? A veces do que pasa cando introducimos un mago nunha historia, de que realmente todo está justificado por obra por obra e arte da maxia. Aquí evidentemente estamos entrando no terreno maxia como tal, nos sistemas de maxias aquí axudan a que isto non ocorra, pero é certo que sempre me fixo graza aquela frase do Simpson, porque é certo, se ti enxena hai algo que non caixa, lo hizo un mago. É moi aplicable en xeral a nivel guión a moitísimas cousas. Eu creo que unha das grandes dúbidas que se tive esa triloxía do Señor dos Anéis, eso te quedas con ese Gandalf, nunca saberás cal é o poder de Gandalf exactamente, non? É dicir, o sea, como funciona este tío? Por que pode destruir a un Balrog ou loitar de tú a tú con un Balrog, pero logo non pode facer un feitizo que revente 100 orcos, non? Ou algo así. Non queda moi claro na triloxía de películas, Caleo volve da morte, inda que sabemos que non resucita, senón que é algo moito máis complexo que iso, pero realmente na película sí que creo que está moito máis diluído o poder, por exemplo, digo Gandalf porque creo que é un mago moi é moi evidente, non? O poder nos libros é algo moi explicado, o poder nas películas o mellor é algo moito máis diluído, como dicía, non? Non sei se estades de acordo con esta apreciación.
A ver, son inimigos, o sea, por exemplo, os orcos son inimigos que non lle corresponden. Que non, como explicalo, o Balrog. Pero é que sempre son reglas que son como. Sí. Claro, é a regra non escrita, non? Mm. Pero son inimigos que teñen que estar como a súa altura, non sei como explicalo. Despois sí, tamén sí. Está a cuestión de temos historia ou non temos historia, claro, porque se Gandalf resolve todo e mata a unha chea de orcos, pois é como esas águias collen a Frodo en Hobbiton. E o levan directamente ao Monte do Destino, que por que non? Que a gran pregunta de todo, porque as águilas non intriviñaron dando principio, non? Do señor, claro. Pero, entón xa non temos historia, non? Pero eu creo que é unha cuestión de xerarquías. Creo que é unha cuestión de xerarquías. Entón, os magos quedan entre o divino e o humano, e o inimigo queda entre o divino e o humano. E o orco, o troll, bueno, pois é o inimigo para o humano. Para o humano, para o elfo, pero o mago representa outro status e ten que xogar cos do seu status. Realmente o mago está aí contrapoñéndose a Sauron mesmo. O sea, primeiro está o Balrog, pero realmente está movendo os fíos para destituir a Sauron. Entón xa entramos noutro xogo. Di, Darío, di. En relación a isto que comenta Alba, de magos con estatus e tal, como estamos falando de bruxos e de Señor dos Anéis e de Geralt de Rivia e tal, eu quería traer a colación Fullmetal Alchemist, que do que falamos ao principio, de que aquí hai os magos con estatus, que serían os alquimistas nacionais, logo estaría os homúnculos, que sería como o inimigo non do humano, e logo estaría pois todos que a maxia como elemento central, non eu creo que aquí tamén hai unha especie de distinción entre maxia branca e maxia negra, non? Non sei se sí. De acordo co que digo. De acordo coa negra, non tal. De acordo coa negra, digamos, non? Sí, efectivamente. Ten sentido que transgredirlas é pecado. Efectivamente. E logo de que hai unha maxia que está nun estado só, e que fora dese estado hai outros tipos de maxias distintos, non? Que tamén parece algo interesante que fai a serie, non? Estas maxias distintas que existen, que son distintas a que existen no propio estado, non? Bueno, a verdade é que me parece unha serie moi interesante no que non hai da maxia, e creo que non se fala, non está concebida como unha serie máxica, pero penso que realmente todos os elementos que ten a serie son puramente máxicos, non? Pese a que lle chamen alquimia, vamos, tanto coa religión, porque ten un sustrato religioso a serie tamén, ao fin e ao cabo, como o tema destes de magos e de bruxas, non? É boísima, a cabrona. Sí. En relación a mellor, ainda non o dixemos, pero para comentar, vaya, é boísima. É unha serie que está no top... Bueno, do que son de series de animación, para min está no top 5. Sí, sin dúbida. Di Pablo. Brotherhood, falamos, non? Sí, de Brotherhood, a ver se onde... Sí, para mí, sí. Efectivamente. A primeira que foi porque rematou antes que o manga, non? Creo recordar. Sí, exacto. Manga que, por certo, está escrito por unha muller, que a xente non o sabe, pero, bueno, a xente en xeral non o sabe, pero sí que está feito por unha muller. Non, eu ia comentar sen máis que falabas do aspecto religioso da serie, ainda lembro como se fose hoxe ese final teolóxico que ten. Non vou facer moito spoiler porque para min dos momentos máis impresionantes de que vi nunha serie de animación. Sabedes a cal me refiro, non? Sí, por suposto. É moito. Pablo, non sei se queres falar un pouco de Constantine. Temos por aquí ou... Máis que de Constantine, igual apuntaría un par de cousiñas que xa se trataron así por riba, non? En relación ás diferenzas entre religión e maxia. Porque realmente, isto non é moi sabido, pero unha das primeiras tarefas ás que se dedica a socioloxía é a diferenciar estes dous ámbitos, non? Sobre todo a socioloxía francesa. É interesante, porque isto penso que entronca con todas as intervencións anteriores de todos, que nestas primeiras tentativas de definir cada unha das cousas e de separalas, pois en Durkheim, por exemplo, ou en Maus, sempre se considera a maxia como aquilo que opera entre o mundo sagrado e o profano, mas de maneira incorrecta, ilícita, ilegal, non? Por iso comentaba antes que eu penso que originariamente a maga ou
o bruxo son figuras sempre que fan maxia negra, pero non necesariamente porque teñan que facer dano, ainda que tamén pode ser, non? Senón porque operan nun plano curo, negativo, fora da lei. E claro, aquí hai tamén unha componente política. Quen é o mago, o cabo? A persoa que resiste da vella religión, non? Chega unha nova religión e hai persoas que aínda lembran os coñecementos dos tempos antigos, pero vense desprazados. Entón, nada, era un pequeno apuntamento así por colocar esa cuestión que fomos tratando, mas que estaba endeliñado un pouco. Pese moi ben, se alguén lle interesa esta idea que comenta Pablo, nunha saga de novelas que se chama Príncipe de Nada, de Scott Baker, onde hai como dúas religións en contrapunto e os magos son como magos das diferentes religións, pero non é tanto, o sea, a maxia para os dous é basicamente a mesma, simplemente teñen como interpretacións teolóxicas diferentes das dúas e chocan por esas interpretacións. É unha cousa curiosa e interesante. Guillermo, xa que estás aquí, que non te din demasiada voz nesta última hora, pero o que quero decir é que tiñas además varias cousas aquí notadas que me parece interesante. Falamos de Gandalf, pero realmente deberíamos falar de Merlín, ¿no? Que ao final a inspiración é evidente, ¿no? Gandalf é Merlín, sí. Non é outra cousa, ¿no? É Odín, no. Seguro que vas a decir que é Odín, pero non vos coidado con iso, porque a ver, Tolkien renegou un pouco do mito artúrico. Eu renego de Tolkien, o sea, Tolkien nunca hai que facerlle caso. Pensadme que o mito artúrico tiña certa relación, primeiro, que non era un mito que estaba a altura da Bretaña do momento, que estábamos Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, e logo viña de Francia. A posición que ocupou Francia na guerra pois era moi cuestionable. Entón, todo que viñera dalí... Pero eu podo entender iso. Cara o Calévala e cara o... Por suposto, eu podo entender a xénese, pero Gandalf é o mago occidental do sombreiro a vara, é dicir, iso é unha herdanza evidente do mago Merlín. Pero non só iso, mira, é que non só iso, a cousa non é só puramente simples, senón que o seu papel de tropo na narración é o de Merlín, é literalmente o de Merlín, en mil detalles, porque Merlín é unha figura moi interesante, e a máis que é interesante porque sirve como porta para o que son todos os magos modernos, precisamente porque é super sincrético, dentro dele están como todas as variedades de magos. E é claramente Gandalf no sentido, por exemplo, de que Merlín non é tan claramente unha persoa no mito artúrico, quero dicir, non ten pasado, non ten aliñación, non ten fillos, non ten relación cos humanos. A relación cos humanos é casi sempre pola vía de Arturo, o sea, prácticamente é unha persoa que só fala con Arturo. E os seus intereses no mundo dos humanos é basicamente que Arturo lle vaya ben, pero non ten moito máis interese. O sea, é moi como Gandalf nese sentido de que a súa relación cos humanos é super tanxencial e é máis como unha especie de forza da natureza que quere que acontezan como tres cousas en específico e o resto como que lle dá un pouco igual, claro. É curioso tamén que estamos a falar do ciclo artúrico como se fose o mito artúrico e non sempre coinciden, e precisamente sí, Merlín exacto. É unha dos desfases, non? Porque é moi probable que Merlín sexa unha nova incorporación culta de Godofredo de Monmouth que non estivese no substrato mítico, non? Entón, parece que hai unha continuidade dese vello de Barba Blanca cun substrato mitolóxico, pero igual non, isto é alta cultura medieval, non? Bueno, hai moita, o sea, é complicado, porque elemento máxico sí que está moi inmiscuído dentro do ciclo arcúrico, tamén como dentro da perspectiva mitolóxica, e a figura do guía non ten por que non existir, sabes, simplemente non como entendemos exactamente igual no ciclo que o que diste. Pero por certo que é moi interesante o que dices, que non ten familia, non ten amigos tal, con excepción que é o Merlín de Cunqueiro. Exacto. O Merlín anti-Merlín. Xo estou a dicir iso. Tamén, Rodicio, temos unha canción por aí, ¿no? Que tes por aí, dis, para poder ler. Bueno, non sei se estamos xa cara ao final. Pero pero eu creo que dá... A idea é que isto dure hora e media, hora 40. Dá tempo
en 5 minutos a leer esa canción ou... Sí, me sigamos a, para pechar un pouco o podcast. Claro, vou ir pechando un pouquiño porque creo que as ideas todas que tiñamos aquí máis ou menos foron comentadas. Se queres antes de ler, o sea, o que estamos falando aquí, porque o sea, algún ouvinte está dicindo que din estes son normais, non? Que están dicindo aquí en plan se, que calea masia, non? Que din calea masia oculta nas súas palabras, non? Que temos por aquí o primeiro feitizo cantado por un galego, que é a canción de Amerguín, lido así ou... Amerguín. Bueno, digo porque vale. Entón, antes disso, se queres, a idea do que tes última aquí de... Se queres comentar, se non pasamos directamente a da xenética de Harry Potter ou tal ou... A ver, a da xenética. Que da xenética de Harry Potter. Mira, comentaba xusto antes de empezarmos, Darío dicía, jaja, magos famosos, Doraemon. e dís, no, a ver, Doraemon non pode ser un mago porque todos os gatos cósmicos da raza de Doraemon... poden facer esas cousas, non? Ah, pero como... entón ten un componente xenético, exacto, tío, claro, e é o problema, claro. E o problema. Pero bueno, hai un lore de Doraemon, quero dicir, sabemos que hai unha raza de gatos cósmicos. Entendo que sí, non? Non sei, non teño ni idea disto, non? Pero non tendo ese contexto, poderíamos admitir a o mago Doraemon. Pero vai un pouco por esta liña, porque a movida é ti falando de Harry Potter, vai. Tes a problemática de... o vimos a, falando neste podcast, ¿no? Tes a problemática de, se fago unha casta de magos, van ser ou sacerdotes, ou van ter algún tipo de relación coa religión, ou ben van ser abogados que agochan o seu coñecemento aos demais. O sea, non hai moita solución aparte desa. E como resolve a Rowling? Pois son como outra especie humana e punto. Directamente, sí. Son como se fose unha movida xenética. Ou ben un colectivo exclusivamente de abogados, non? Como unha sociedade puramente dedicada a abogacía. Evidentemente. Sí, a verdade é que o concepto de Harry Potter é supercorporativista aí. Claro, pero non, tens que nacer na familia correcta. Exactamente, é sinxelo. Ou ter a sorte de ter un xen máxico que che fa máxico esotérico, non? Como diría a canción de Malandrome. Pois un pouco así. Porque, para mí, personalmente, pareceme unha solución doada. É dicir, como justificamos a máxia neste mundo? Pois naces ou non naces. É a tomar polo cu. Claro, pero no fondo non choca con case todos os temas de Harry Potter. Quer dicir, como vas falar de inclusión? Como vas falar con sois basicamente outra raza humana, tío? Que te problemas tendes? A mí é que me parece unha solución, de verdade, simplemente, non vou dicir vaga, porque sería, joder, tampouco quero, sempre parece que estamos aquí poñendo para ir a esta obra, ¿no? Non, pero parece unha solución moi básica de como podo explicar que a masia neste mundo se dé ou non se dé. Pois si, sí, herdas ou non herdas. Temos magos inclusive como non me sale agora o nome, pero que estaba ali no o que era o conserxe, que ademais danlle o conserxe como se fose un merde, non sei, hai un rollo aí que un pouco clasista extraño que había sí, que velo, pero é certo, non? De ti no naciches en masia, a túa familia era máxica, pero naciches en masia e ora seres puto conserxe. Tens que limpar os retretes. ¿No? Que ademais hai un punto de apartheid aí, non? Sí, absoluto. Está esta xente illada, invisible, vivindo en enclaves que os demais non poden localizar, e negase a compartir os coñecementos con xente que está traballando 12 horas nunha cociña, morrendo de todo tipo de enfermidades, non? E deciden non compartir estes coñecementos que lles farían exacto. A vida moito mellor, non? Exacto, sí. É que bueno. Vai un paso máis alá, nin se crea religión, tío. O sea, a única movida comparable ao de Harry uh-huh. Potter son a idea do dereito divino dos reis. Quero dicir, ninguén se atreveu a dicir antes, en plan, no, ti tes poder porque naciches en X familia, son pa os reis, sabes? Esos conceptos tamén os parodia Terry Pratchett, non? Sí, moitísimo. A verdade, Terry, quero dicir, eu sempre digo que facemos un programa destes, eu creo que podríamos falar 10 horas. Non, de cousas, non? Sí, pero sí, evidente, poderíamos falar só de Terry e da súa visión da masia que me parece super divertida, porque encantado. Claro, é que a mí Terry Pratchett, joder, o que me gusta é que é super divertido. Joder, un tipo que colla masia e o que fai un pouco romper estereotipos, facer un pouco as... Sí, dime, bueno, Mario. Poderíase dicir que fai masia ca masia. Sí, podemos dicirlo. O rincón de pensar, anda. O rincón. Se queremos, pues se queremos, ¿no? Así en plural. Podemos rematar entón co primeiro feitizo e despedir a Alba, porque a poroliña se nos caeu, creo, de internet. Sorte tivemos de que foi nestes últimos minutos, ¿no? De recta final, que a tivemos ata agora, pero o mellor aos ouvintes escuitaron aí un titín no meu ordenador de Discord,
Pois foi, non foi, non foi, non foi o vosso Discord, foi o noso, de que se caeu Alba e estar aquí dicindo, non? Polo chat aquí neste... Tivemos sorte porque non nos teria permitido este heiteo de Harry Potter. Neste paradoxo temporal que vivimos no Espazo Baleiro. O Espazo Baleiro non te... Perdón, o Baleiro Perfecto. Cuidado, estou cambiando o nome do programa. O Baleiro Perfecto... Foi un mago. O Baleiro Perfecto non ten a mellor wifi do mundo. Entón dependemos disto. Así que imos rematar, se vos parece, con este primeiro feitizo cantado por un galego, que é a canción de Merguín. Nada, contad si queres ti, Darío, un poquinho. Digo, Darío, Rodicio, un pouco como é. Dalle para adiante. A ver, non sei se o noso ilustrado e cultivadísimo público coñecerá a canción de Merguín, mas no caso de que non fose así, para fago unha pequena introducción. Hai un libro que é un pouco ao canto fundacional mítico de Irlanda, que se chama O Libro das Invasións, que é onde aparece mencionado tamén onde se fala da fundación mítica de Irlanda, onde se fala tamén como dos antecedentes da fundación de Irlanda. En esos antecedentes aparece Breogán, a Torre de Breogán, que bueno, evidentemente está asociada tamén coa nosa Torre de Hércules. Como a idea da fundación de Irlanda está a base de diferentes povos que van chegando invadindo Irlanda e os povos que anteriormente vivían ali, non? En un momento deste libro, morre asesinado polos anteriores habitantes de Irlanda, que eran os Tuatha de Danann, Idh, que é un dos fillos de Breogán. Para vingar a morte de Idh, os fillos de Breogán marchan dende Brigantia cara a Irlanda, coa idea de conquistar os Tuatha de Danann, vengar a morte do fillo de Breogán. E entre eles está a Merguín, que é como o líder bruxo desa expedición, o líder mago desa expedición, que entronca coa figura do druida dentro desta cultura celta, non? A cousa é que cando chegan á Illa Esmeralda, cando chegan a Irlanda, xusto cando bota o pé á terra, a Merguín canta unha canción. E esa canción ao mesmo tempo é unha especie de xuízo, funciona como se fose un xuízo, como unha ameaza, é como un canto de guerra. Pero tamén como un feitizo, porque ele é como un druida mago, un cantante mago, por decirlo así, non? Uh-huh. Entón, de alguna maneira, neste sentido, a pesar de que evidentemente non está ni en galego, ni sequera, xa, non falamos da original, senón ni sequera no libro das invasións está transcrito en gaélico, de alguna maneira, a Merguín sería o primeiro feiticeiro galego recitando un feitizo. Agora, xa, temos unha transcripción gaélico, hai varias traducións en galego, propostas de traducción. Só vou apuntar que me parece moi graciosa porque, de alguna maneira, conecta con unha lenda que existe na Mariña Lucense, que é a do bispo de Mondoñedo, que subiu ao alto do castelo cando chegaban os vikingos a conquistar aldeas da Mariña e invocando a Deus dende o alto do castelo cun feitizo, bueno, con unha oración, unha pregaria, invocaba a treboada e esa treboada acababa cos barcos vikingos. Entón vemos como de alguna maneira esta lenda da Merguín aparece metida dentro do que pode ser de diferentes cernas mitolóxicas, non, ata os nosos tempos. Entón, bueno, pues para rematar o programa pensei que podía ser bonito ler a canción de Merguín, este feitizo que di así: Eu son o vento sobre as augas, eu son a onda do océano, eu son o murmurio das ondas, eu son o boi dos sete combates, eu son o falcón no cantil, eu son a bagua do sol, eu son a máis fermosa das plantas, eu son o xabaril valente, eu son o salmón no relanzo, eu son o lago na chaira, eu son a palabra certeira, eu son a punta da arma, eu son o Deus que crea o lume do pensamento. Quen coñece o segredo do dolmen antigo senón eu? Quen sabe o lugar onde o sol dorme senón eu? Quen coñece as idades da lúa senón eu? Quen chama o gando de cetra de volta a casa senón eu? A quen sorrí o gando de cetra, senón a min? Quen é a tropa? Que Deus a muralla a fortaleza gangrenada? Eu son a canción na lanza e o feitizo do vento.
E aí, remata. Olé. Vamos a ver. Lo A última de Baiuca e Rebaño. Sí, a última de Baiuca, sí, que directamente... Bueno, moitas de Baiuca, eu penso, que están basadas xa no que o concepto así de bruxas e tal. Bueno, de feito, as de Rodrigo Cuevas normalmente teñen tamén a de Muñeira para a filla da bruxa, por exemplo. Rodrigo Cuevas é un titán, eh? Falase, mago. Falase pouco do mago que é. Titán, cabrón. Titán, sí, sí. Bueno, pois ata aquí, non? Deixámolo... Esta historia, xa, bro, sempre, bueno, eu sempre son que teño un programa deste entre mans, sempre digo que hai tantas cousas que dicir, e agardo simplemente que os nosos ouvintes non se tirarán moito dos pelos, non? Pero non falastes de non sei que ou non, xa sabedes que non se pode falar de todo, non? Sempre case parece que teño, non, que pedir disculpas, non? Cando ao revés, que nos manden todos os improperios, que nos manden todo, en forma de comentarios todo que se nos esqueceu. Todo, todo, por suposto, sempre será ben administrado e teremos unha cabra. Teremos unha cabra para comer os papéis que nos mandedes aí detrás de unha parede. Nada, xente, de primeiras, despedirme eu como se fose Alba, ¿no? Porque Alba despedídeme tal e decide que foi unha tormenta tropical a que impediu o meu regreso. É certo, realmente, ela, hoxe non estaba moi clara a súa participación, porque estaba pendente de se a tormenta que iba a haber ali nas Illas Canarias iba pois, permitir ou non coller internet. Pareceme unha... Serían as bruxas de Canarias. Pode ser. Pode a Inquisición. Ser. A Inquisición de Canarias tamén, non sei. Pero bueno, sexa como for, despedimos aquí este como se diría, bruxos e magos, e magas, ¿no? Fixemos hoxe. E nada, vémonos no seguinte. Ah, decir, creo que isto hai que aclararlo, ¿no? Iba a decirlo ao principio, pero acordo ao final, a ver quen chega ata aquí. Normalmente, aí nos iré facer un de fantasía, un de ciencia ficción. Non sei onde estás. Así que o seguinte, contade esas orellas que nos estades aí a escutar de que vai a ir de unha cousiña sobre ciencia ficción. Así que nada, despedímonos aquí, como diría o bello Joaquín Luqui, ¿no? Sentado no porche, para eles, apertas para eles. Auriño. Todo está en paz. Eu son o último terrícola. Non fun quen de marchar. Meu telescopio made in Taiwan. Vexo aparecer un disco vermello. Vexo aparecer, ti ves nel.